compañeras e compañeiros, Lidia e todas as demais compañeros de traballo e de combate na cámara de gas, que agora xa entalchamos, senón que digo que como a casa dos mortos de Dostoyevsky, só que sin neve nin xeo, porque non está en Siberia, senón no Pazo de Orbe de Santiago de Compostela. Bueno, con cidadás xentes do común. Eu quero facer simplemente unha breve maquinación. Eu estou convencido de que o epicentro do terremoto que imos provocar, na liña mesmamente da aterración de instancia política da rebelión cívica sindical, non pode haber guerra democrática, nin pode haber salto histórico. O epicentro vai estar nesta muller que eu comparo coa Mari Castaña, a que escoitaba falar a señora cando era neno, os tiempos de Mari Castaña. Eu non sabía que podía ser eso até que descubrí naturalmente andando o tempo que se trataba de María Castaña, dos castaños de nunha das rebelións da burguesía medieval frente ao bispo, frente aos xerarcas e aos magnates do proceso que finalmente desembocaría na gran alianza de clases que foi a gran rebelión inmandiña, primeiro a de Roy Short como a loita dos servos galegos contra os señores feudais das mariñas, pero despois a gran alianza de clases, como ven, demostrar a Emilio González López, o primeiro que o dixo con toda lucidez: servos da gleba, burguesía das cidades, e mesmo a cidadía baixa frente aos magnates, non? Con lanzós e os sólidos hidalgos como xefes da exército mandiña. E eu comparo a Lidia Senra con iso, pero transmutada, trasladada no espacio, no tempo, non cara atrás, como están a tentar levarnos estes nazinecios que dende o poder son títeres e monifates, monecos de ventríloco da gran plutocracia transnacional, dos centros de poder oligárquicos que se revisten nunha democracia formal que xa non é tal cousa. E precisamente ese gran terremoto que terá ese epicentro, eu coido que vai ser algo que logremos, que aquilo que non se conseguiu pola proposta de que dende nós mesmos, tanto dende a Nova como dende a Esquerda Unida conxuntamente, no outono pasado lanzáramos como proposta de unha gran alianza que tanto a nivel de Galicia, cada unha das nacións do Estado, dos suxetos políticos negados e non recoñecidos mediante frentes amplos, como despois a nivel do Estado español puidese evidenciar a cidadanía do común, a cidadanía que exerce como tal, a cidadanía que se revela, a cidadanía que se autoorganiza, evidenciar que había dúas cuestións que tiñamos perfectamente claras para romper dunha vez con este pútrido regime mal nacido na chamada transición da segunda restauración borbónica. Eses dous epicentros tiñan que ser que os nosos povos fosen suxetos políticos evidentes tamén na Europa, por suposto, e que, por outra banda, xuntásemos a todas as forzas da cidadanía expresadas políticamente nunha gran alianza alrededor das consignas e da estrategia da anti-ultraliberalismo, contra a toica e, por lo tanto, xa que non directamente contra o sistema capitalista a nivel mundial, porque é un chanzo máis arriba. Cando eso non foi adiante, entón nos tivemos que reflexionar que era preciso escoller cal era dos centros de gravedade deste plantexamento o primordial. E o primordial está claro, acaba de decir con toda claridade Yolanda, e non o vou repetir porque xa dixo ela, non podría dicir millor, diría moito pior. É o centro de gravedade da esquerda propiamente dita. É o centro de gravedade dunha inmensa maioría social de todas as clases populares, do conxunto variado das clases traballadoras, do común cidadán, que
está a ser esmagado, sistemáticamente agredido por poderes que chegan aos gobernos e gobernan contra os ciudadanos no canto de estar ao seu servicio. Iso é o que a xente padece máis. Os cidadáns están perfectamente percibindo que nós estamos facendo unha aposta porque Galiza como nación se exprese e chega a Europa na maré das esquerdas rupturistas europeas, practicando o nacionalismo constitucional o internacionalismo perfectamente entendido, o convertido de clase, Galiza. E aí está a resposta que se pode dar. O proceso de emancipación e de autodeterminación da nación e do povo galego, eu coido que é dentro dos diversos procesos de autodeterminación que se están dando non só no ámbito peninsular, sino no centro do sistema, se non digo na periferia, é un caso que ten un evidente contido de clase. Sempre se considerou algo extraño visto con lentes de fora de Galiza, visto con lentes de fora da tradición do nacionalismo galego, da tradición no sentido que falaba da tradición castelá, non da tradición do tradicionalismo, dese todo un proceso de toma de conciencia que comezou cunha rebelión afogada en sangue, os mártires de Carral, pero que logo sempre seguiu vías absolutamente democráticas, dende 1846 ata hoxe mesmo. Sempre se fixeron moitas consideracións sobre o feito de que en Galiza non houvese un nacionalismo burgués, que non houvese unha expresión política do nacionalismo equivalente ao PNV, ao Euskaldun, ou a Converxencia, ou a Unión Democrática de Cataluña. E mesmamente porque o proceso de autodeterminación do povo galego, da nación galega, foi un proceso asumido como suxeito histórico só polas clases populares e polos que tiñan a conciencia e lucidez de transmitir e de verbalizar e de dar a racionalización e mesmo a expresión artística e literaria, eso dende Rosalía, por suposto, até Celso Emilio Ferreira. Idioma proletario do povo. Non se pode dicir do catalán, nunca o dixeron, porque non é só do povo proletario, non é só do povo esmagado, é tamén da burguesía catalán. E iso é admirable en canto cohesión dunha nación como tal. Pero en Galiza, precisamente, o proceso de emancipación foi asumido polos labregos, polos obreiros, foi asumido polas clases medias que se sentían lúcidamente identificadas co seu país, non foi asumido pola burguesía emisaria neste país, onde nunca houve burguesía nacional propia e onde eu sempre digo que non hai empresariado galego, hai empresariado en Galiza e hai algúns empresarios galegos. En un país así é absolutamente congruente que no contexto en que estamos de transición sistémica, porque estamos na transición de sistemas que se está agotando, está se agotando a hexemonía do imperio norteamericana, está se esgotando o modelo da Unión Europea, mal nacido, construído, patas arriba, como diría Eduardo Galeano, realmente xa o dixera Don Carlos Marx, hai 150 anos, en un regime que naceu, como sabemos, un regime que aínda non foi capaz de desenvolver cara adiante unha constitución feita con pacto co franquismo, sino que está nunha evolución constante de 1981, nada menos, dende un non fallido golpe de Estado 23F, que non simplemente falliu un tanto cruento. Nese contexto, non temos outra opción que intentar que Galiza pegue o salto directamente de ser un suxeto político en Europa, con as esquerdas rupturistas europeas, non con calquer conglomerado ou alianza de povos que se autorreivindican, pero que en cambio non teño contigo a visión, o prisma das clases populares, da maioría social, da cidadanía no común, que temos en Anova, que temos en Esquerda Unida e que temos nos espacios socialistas. Esa é a clave. Para iso, nós practicamos o que decimos, algo que sempre distinguiu o nacionalismo dende os tempos da clandestinidade no franquismo e no tornofranquismo, pero despois, na época en que houve que facer a saída do exilio interior nos anos 80, cando o nacionalismo galego estaba absolutamente entrañado na sociedade, a fronte
de todas as organizacións, dende o Frente Cultural das Asociacións Culturais, os sindicatos como que se nacera como o ING, primeiro o SOC, despois a NTG, a TSITG e finalmente a CIGA, as comisións labregas, o sindicato labrego, as confederacións, federacións de asociacións de veciños, de montes de veciños en Mancomún, todo eso que estaba aí, pero que non estaba catapultado as institucións, e hubo que sair do siglo interior. Sempre se decía de nós que dábamos o peito aínda que non nos votasen, e sempre se decía de nós que éramos diferentes, e sempre pensamos que as eleccións non eran máis que un instrumento para poñer un pé nas institucións políticas dun regime que non nos valía e retroalimentar o proceso de autoorganización da ciudadanía. E iso compre facelo en Europa e non hai outro vieiro que a maré das esquerdas rupturistas. O exemplo de Siriza está ben claro, pero non é único, está a Linke, está o Partido de Gox ou Fon de Gox, está o Bloco de Esquerdas portugués, está o Partido Comunista portugués. Ese é o noso eiro. Aí estamos, e para iso cumprimos carreira. Volvo a pasar. Levamos á práctica o que predicamos. Decimos que o motor está na sociedade civil en términos de Gramsci, non en términos ultraliberais. Que ese motor é onde, ese eido, onde se produce a dialéctica de contradiccións e de confrontacións que determina un eixo de hexemonía que se traslada á sociedade política, como dicía él. E se decimos que o motor está aí, e que as forzas políticas, como partidos políticos, perderon a conexión con esa ciudadanía e compre recuperala, temos que devolverlle o protagonismo a esa sociedade que se organiza. E quen millor que unha persona que simboliza a loita da clase social máis esmagada en procesos de exterminio que se chama Lidia Serra. Ese é ser congruente. Por eso eu quero agradecer personal en nome da nova e en nome da Alternativa Galega de Esquerdas agora en Europa a xenerosidade dunha muller que polas mañáns está no mercado da Coruña vendendo produtos hortofrutícolas e despois pola tarde vai traballar ou vai a Dirección Europea de Vía Campesina, especialmente para defender primordialmente co seu rol a temática da muller labrega. Eso é ser congruentes e, por lo tanto, eu agradezo a Lidia o que asumiu, porque non é precisamente algo que lle guste, e estou perfectamente persuadido de que venceremos nós, e que sí, que dende Galiza abriremos un vieiro para unha creba democrática por a acumulación, a unidade de acción de todos os ciudadanos do común, de toda Europa, non só do ámbito do Estado español. Saltamos, disparamos por elevación, pasamos non só alén o Padornero, alén os Pirineos, e conectamos coa ciudadanía europea que quere precisamente a Europa dos povos con dereito a decidir o seu destino, a Europa dos ciudadanos con dereitos e liberdades que están sendo reducidas a cinzas e reconvertidos en súdito, e a Europa social, é dicir, a Europa das clases sociais esmagadas que lle dean a volta as corrupcións de poder e que naturalmente sexan elas as que marquen os destinos de todos e todas nós. Nada máis a ver.